Familiares dos mariñeiros desaparecidos o pasado mércores que ían a bordo do bateiro Paquito número 2 non desesperan e agardan calquera tipo de nova a pedo faro de Corrubedo. Veciños, amigos e incluso autoridades axudan dende esta mañana as labores de busca. A procura dos dous mariñeiros renovouse esta mañá cun radio de rastreo máis amplo cara ao sur, entre as illas de Salvor e Ons, cara ao norte das Cíes. O dispositivo de busca estará ser o mesmo que o de onte a pues en principio igual que ayer, xa desde, desde a mañan temprano que estuemos aquí coordinando bueno, os alcaldes de Boiro e Ribeira e con nosco personal que temos todo aquí, e xa desde primeira horas da mañán que estaban xa o Salvamar, os mesmos que ayer, todo rastreando que é toda a zona entre as CIES e, e aquí Salvo e toda esa zona dai, E, pois, pues bueno, estuvo tamén o helicóptero e andar ainda por aquí o Helimer 215 pola zona esta tirando para a parte norte para non descartar tampouco e ao personal tamén que está a pé, tanto pola zona sur como a parte, pola parte norte, tirando cara, cara a xuño e toda esta zona de aquí para non descartar ninguna zona. O operativo sigue igual intenso como ayer, e bueno, hasta que, que nos ordene de retirarnos, vamos a seguir igual a orden que temos eso de seguir continuamente. Familiares dos mariñeiros confirmaron hoxe que algunhas das prendas de roupa encontradas pertencen aos desaparecidos. O dispositivo de busca activado está a seguir estas pistas que vai deixando o mar. Comentaban que polo de agora están aparecendo pouco a pouco diferentes objetos. Sabes se son deles ou ainda non está confirmado? A ver, en principio, os que van aparecendo aquí, que van encontrando os compañeros de Ribeira e Boiro e Guardia Civil de Boiro, eh, vamos, os enseñando á familia algún que identifican, no? pero bueno, eh, eso orienta nos cara onde temos que ir buscando, non? Algún parece ser que sí, pero bueno, Estamos. Que como que os xetos foron? Adentro. Algún polo algún reselles e cousas desas. Veciños de Cabo de Cruz están a xudar a causa de forma voluntaria. Si sí, aquí a ver o que é sorprendente é eso nunha colaboración que hai por parte da, da xente de, da zona toda de Cabo de Cruz, de misxiueiros que están volcando a buscar. incluso xe vai unha planedora que un permisos para ir a a salvo e todo por aí, e, bueno, é máis do sector da pena, o do sector de do, bueno, dos mariscadores de Boiro, non? xunto que a súa presidente, todo que anda por aí que seguido. Polo de agora, sei a ser complicado realizar as labores de procura, posto que as condicións das augas están a empeorar.